Tuneureka, con sede en Vilagarcía, é unha empresa centrada na fabricación de equipamentos para distintos sectores como o naval, a defensa ou a ciencia. Un ámbito cunha alta carga de traballo e, polo tanto, cunha gran demanda de persoal cualificado. Nesta liña, a compañía está a formar a futuros traballadores do sector a través do Programa Municipal de Formación con Compromiso de Contratación. É unha formación que honestamente é complexa. Un traballador que acaba dun ciclo formativo ainda lle leva 4 ou 5 anos dentro da planta hasta que se convirte nun profesional. Polo tanto, temos que entender que nunha formación deste tipo, con un período tan corto, é como unha pincelada. Unha primeira toma de contacto cun sector que xera tamén moito interese entre a mocidade. A esta convocatoria presentáronse máis dunha trintena de aspirantes, dos que foron seleccionados 15. Como moito, 3 serán os afortunados que poidan facerse con ese agardado contrato nesta empresa. Foron moitos os candidatos que se presentaron, tivemos que facer un proceso de selección, porque debido a interferencia que supón a fabricación coa formación ao mesmo tempo, tivemos que reducir o número de asistentes a 15 persoas, pero bueno, sí que hai un compromiso de contratación, polo tanto, algúns deles xa van a empezar a traballar. Esta é a sexta edición deste programa impulsado polo Concello, que, aínda que non ten competencias en emprego, busca con esta ferramenta ofrecer ás empresas da cidade persoal cada vez máis cualificado. Esta é unha formación na que o Concello pois subvenciona ou paga con unha finalidade, que adquiran unha formación moi concreta e moi especializada, neste caso entendo que é moi difícil, pero moi práctica, teórica e práctica, e con un compromiso de contratación por parte da empresa durante un tempo, e seguro que algún deles van a ter a oportunidade de quedarse e ser traballadores dunha empresa tan potente como é Tuneureka. E apunta o alcalde, con este tipo de programas o Concello bota unha man para reducir o desemprego na cidade. Con todo, explica a Varela, os datos de Vilagarcía son cada vez mellores. Cando eu cheguei á alcaldía tiñamos por riba de 4.000 desempregados nesta cidade, 4.500, máis ou menos, e agora estamos en 1.900. Esos son bons datos. Ademais desta empresa, neste programa participan outras compañías da cidade como Meicatec ou Fundivisa.